estas entidades. O Grupo Municipal Socialista ven de presentar máis dun cento de enmendas ao proxecto de orzamentos do Concello ante a imposibilidade de presentar unha emenda á totalidade. Este proxecto de orzamentos, como di o informe do interventor, non dota de créditos suficientes para facer fronte ás obrigas exixibles ao Concello de Ourense ao longo do ano en curso. Dito isto, as nosas enmendas, máis de 100 enmendas, centraránse nas bases de execución orzamentaria e en partidas concretas de gasto, que ben dotamos, ben incrementamos, ben minoramos ou ben sustituímos. Entre esas medidas critican unha excesiva partida destinada á axuda no fogar que pensan vais empregar para tapar o que definen como burato negro de Sofía Godoy. Tamén hai propostas do tipo da retirada das subvencións nominativas ao COB, o Pulpo Extreme ou o Rally de Ourense que propoñen opten a concurrencia competitiva. Sobre a visita do ministro de Fomento á cidade, Vázquez Barquero, di que se trata dun absoluto despropósito que o ministro veña a presentar un selo e non feitos ou obras. Eu penso que é unha tomadura de pelo. E eu penso que para os señores do Partido Popular, os cidadáns de Ourense debemos de ser parvos. Non? O sea, a ninguén que este no seu sano xuicio, a ninguén que respete os cidadáns, se lle pode ocurrir semexante desfachatez. Pero bueno, é máis do mesmo, non? O Partido Popular xa iniciou a campaña electoral. Entón presume do que non fai.